historias e mundos que cobrarán vida sobre pequenos escenarios. Como aqueles carros ou entarimados que levaban os faranduleiros en tempos pasados. Sen escenografía. Con recursos teatrais simples, imaginativos. Onde o auténtico protagonista é o cómico... ¡O pasante! Con máscara, senela. Historias para que o cómico goce, xogue e arrastre a vida dos personaxes ata o espectador. Durch ein kleines Lied deutet Polly ihren Eltern ihre Verheiratung mit dem Räuber Mackie. Farsón da nena araña. Tercillos para isto. Tercillos cábrate. Eu non pedín nacer. Cala, insolente. A tua naice. Bótate ao mundo e sácase do medio. Toma, unha nena araña. E adeus. Ela morreu. Quitouse do medio. Morrer é o fácil. O jodido estar aquí véndote un día tras outro, facendo moscas e sapos para que comas, limplando ben de viño e limpándote ese carapucho duro e repugnante. E a tua obriga. Eres con dona nena. Cada douche unha lavazada que te saco da concha. Polo menos foses unha nena normal. Ainda que non tiveses pernas ou che faltasen os brazos. Iso daríame igual. Podes irte sacarte o parque ou levarte de paseo. Pero tal como la fiches, así che va. A culpa non é miña. Non se tiene que cargar contigo, é coa culpa. Eu cargo con todo. E ti que? Que para máis inries unha araña ibada. Tes patas de adorno, que non che serven ni para camiñar. Es unha desgracia absoluta. Deixa de sinalarme a mí e mírate ti, que serei un para ti algún castigo de Deus. Xa falarei eu con ese Deus e lle cantarei aos 40. Son de castigos pos pobres, que os fillos dos ricos e os marqueses ben altos e listos que son. Quero comer, teño fame. Quero comer, quero que calles. E que plans ten o goberno para os nenos araña? O goberno desenténdese destes problemas. Destes e de moitos. Os nenos araña reivindican un posto na sociedade. Paro, plus de vellez, seguridade social e os restos de comida dos banquetes oficiais. E para os pais? Para os pais, un posto de por vida nas bodegas nacionais. Os soños son. Nada de soños. Acción política, concienciación da masa traballadora. Que siga. Boas tardes. Son Rules, a famosa empresaria. Que desexa? Gustoume moito atopalo, pero todo o que quero consigo. Veño a contratar a súa filla. Vostede trabucouse, señora. Eu non teño fillas. Vostede ten unha filla con unhas características moi especiais e a min interésame moito. Non nos enganemos, somos cabaleiros. Como é posible? Ti venga sempre pechada. Ninguén a viu. Dígame. Non, nunca revelo as miñas fontes de información. Podo ver a nena? Pagarei ben. Oírme, pagarei moi ben. Pero aquí está. ¡Qué maravilla! ¡Qué perfección da natureza! Déixese de parvadas e diga a verdade. Son monstros. Nena, tía cara. ¡Foi todo! ¡Fantástico! Non se pode
pedir máis. Será un éxito. Canto pide por ela? Pai, vas me vender como se fose unha vaca ou unha leitúa? Son a tua filla, non podes. Dígame, e que vai a facer con ela? Mostrala de vila en vila. Só mostrala. Sí, ademais, terá todas as comodidades que poidera necesitar. Mas que nesta casa é con vostede. Prométeme que non fala con ela sopa de araña. Prométollo. Doi a miña palabra de empresario modelo. O precio, por favor. R1000. Adeus, nena. E que sexas feliz. E ti que a veces deses infernos. A partir de agora, chamaraste Petronila, a muller araña. Que vai facer comigo? Levarte de vila en vila, hospedarte en luxosos hotéis, darte boas comidas e buscarche un araña home lo que tengas a niños nenos. Ese todo iso non me interesa? Tío, perdes, porque en riba que non queiras vou te levar de un sitio a outro para facer cartiñas. Se non queres beneficios, é asunto teu. Que salíme desta explotación, desta humillación. A quen? A Pro Dereitos Humanos ou a Sociedade Protectora de Animais? Traidora. Ai. Señores, pasen! Por un simple petiduro poderán ver a maravilla da natureza desde que este piojoso mundo comenzou a funcionar. Unha muller de beleza tal que o mesmísimo sultán de Oriente dixo dela: eu nunca vira unha cosa igual. É a que ofreceu 3000 pozos de petróleo só por acceder a seus desexos. Ela rexeitou-no. Pero detrás desta beleza monumental hai un corpo duro e repugnante, o dunha araña xigante. Sí, señores, unha araña xigante, sen trampas de cartón, verdadeira. Poden tocala, falar con ela se o desexan, pero nada máis. Non está a venta. Pasen, señores, pasen. Son gusta un petiduro. Señoras, non lles gustaría ver unha muller araña? Unha muller araña? Por qué? Por qué? Por qué? Porque... Pero ustedes... ¡soles! Sí. E que? ¡Extraordinario! Non llevemos extraordinario. Adeus. Esperad. Non queredes ver a muller araña? Só custa un petiduro. Unha muller era por ver unha muller araña. Vostede, parva. Oiches, non lle importas nada a xente. Escaparonme unhas siamesas por ti. Elexinte a ti antes que a elas. Andan así serían un bon negocio. Ven a leer. Vos días, encantadora velliña. Gustaríalle ver o que nunca puido imaginar? Que? Petronila, a famosísima muller araña. Non. Sabe o que levo aquí?
No. Por 2 petiduros deixe de ver unha cousa. Olla, boa, unha cousa non custa vela 2 petiduros. Esta sí é a miña filla Anastasia e ten 27 anos. Non pode ser. Non o creo. Xa custa vela 3 petiduros. Dixo 2. As cousas soben. 4 petiduros. Estafadora. Adeus. Adeus. Espere, boa muller. Sí, 10 petiduros. E aínda por riba din que temos que coidar dos ancianiños. Teña. Se non o vexo, non o creo. Xa está ben. Adeus, señora. Espere! Pércolla! Estou seguro! Isto non é vida. Unha murellera daña non é negocio. Petronila, abandónote. Que di? Non me serves como negocio. Douche a tua anciana liberdade. Podes facelo con ela o que queiras. Ollo as miñas cosas e marcho. Pero se marcha moriré de fame. Non podo moverme, as miñas patas non... Non la levantes con forza pola tua liberdade. Pois cállate. Eu son o suficientemente inteligente e coa imaginación necesaria para non queimarme de empresas tan negras como a ti. Non me deixe aquí, lévame como pai. Non, señor, non podo. Vou caer á cidade. A miña carreira política ha de comenzar canto antes. Ese é o meu camiño e cada lei señala a miña estrela. Espere. Non podo, non. A consellalía, un consello, un ministerio están para esperar por mí cos brazos ben abertos. Señorita Araña, vostede ten a culpa de que estivera a piques de estragar a miña carreira política. Non, señorita Araña, xa non son un farfallán, un charlatán de feira. Son un político! Deixarei o mundo par. Hasta nunca. Pecho. Señora Rule, é vostede unha cousa. Chegará a ser importante, pero será unha cousa importante. Miserable, tabatestos, pandilleira. Escoite. Escoite. E a min? Sí, podería axudarme? É vostede así? Ou é un truco? E vostede é así ou vai dentro? Vou dentro. Chámome Pepe. Eu son así. Chámame Petronila, a muller araña. E vostede que fai aí a vosa? Estou a traballar. De que? De nazareno. E iso que? Verá, este é un traxe que utilizas en procesións uns cantos días ao ano e que gusta moito aos estranxeiros. Así que o goberno local, con gran inteligencia, está a resolver a falta de postos de traballo creando postos de toureiros, bailadoras, bandoleiros, pero de traballo está. É dicir, o toureiro non tourea e o nazareno, como a min, non nazarenea. Estamos quedos ao longo das estradas para que os turistas que son altos e louros poidan facerse unha foto con nós e lles prace. E que pensan eses señores que veñen desde tan nós? Non o sei, porque falan guau, guau, como os cans, e non se lles entende. Pero éselles moi ledos. Os señores sempre me collen en brazos para sacar a foto. Os nenos, que son coloradiños como os cangrexos, son moi trastes. E non dubidan en levantarme a túnica para ver que teño debaixo. En xeral, son un pouco raros. Fíxese que o que máis les gusta é quitarse a cera do oído que apunta do capirote. E vostede que fai para entretelos?
Despois da foto, canto unha saeta. E se me botan cartos, canto outra e outra. Así ata que vexo que cansa. Logo é cando fago malabares co cine. Sí? Como son? En serio, quere ver? Sí, sí. ¡Fantástico! Non ten importancia. Eso media vuelta mortal. Algún día conseguirei dar a enteira. Entón sí será fantástico. Terá vostede moitas noivas. Non se crea. Este traballo para isto é moi sacrificado. As noivas como moito duranme media hora. Todas comezan: "Quérote, Pepe!" Pero como nunca me quito o capiroto para que poidan verme a cara, enseguida cansan en marcha. Que fardas. É feo. A min gustaría meter unha noiva como a vostede. Pero enteira. Todos non podemos ser perfectos. É verdade. Pepe, creo que estou a enamorarme totalmente de vostede. O amor nestes tempos é un sentimento moi veloz. A min está a ocorrer o mesmo. Superarías, Petronila, a media hora. Sen dificultad. Coñece a historia do príncipe que bicou unha rá e esta converteuse en princesa? Sí. Podería ocorrer o mesmo con... Él era un príncipe, tiene un nazareno. Ti tampouco es unha rá. Esta roupa propia de milagres. Te entendo? Sí. ¡Petronila! ¡Qué guapa! Pepe, qué fuerte. Ahora sí. Ahora sí podremos ser felices. Sí, casémonos tanto antes. Sí, vayamos a vivir unha casiña branca con pozo e enredadeiras. Prepararei todos os días minestra de moscas, que é o que mellor se verá. Eu cantarei a saeta só para ti e conseguirei dar a un mortal de ti. Teremos moitos nenes. Non. Eu veño dunha xeración maldita e non quero ter fillos alaña nazarenos. Abortarei 7 veces diarias. Non! Enfadaríase o Papa. E quen é o Papa? Un señor que vive en Roma. E que pinta entre nós un señor que vive en Roma? A verdade, non sei. Esquezámoslo, seremos felices. E comeremos perdices! Farsa mínima da dama e o cabaleiro sen pluma no sombreiro. Señora, descúlpeme o elemento dal así, falar sen coñecela, desearía pedirlle con todos os meus respetos que fora tan xentil de regalarme un bico. Sinto, cabaleiro sen pluma no sombreiro. É totalmente imposible, porque non teño cu. Señora, creo que non me expliquei ben. Dirello lisa e sinxelamente. Quererías darme un bico? Sodes teimoso. Quizás as vosas orellas se san son adorno desa cabezota. Repítobolo. Non podo. Non teño cu. Señora, con vosso permiso, parecedesme unha snob cun cheiro de mal gusto. Estades empezando a molar. Solamente vos. É que non vos decatastes? Non teño... Sí, decateime. Non tes cu. Pero o que quero é que me deades un bico. E boquiña tedes. Que o que me apetece bicarvos. A boquiña.
Se por cutes un recheo de algodón, impórtame un pito. Señor, de pitos non entendo nada. Fui educada dentro da máis educación tradicional. Doulle a Noraboa, pareceme moi ben que na súa tradicional educación non lle ensinara o que é un pito. Aquí ten a miña tarjeta. É vostede profesor? Sí, de pitos. Adeus, caballero. Non é a miña intención, senón todo o contrario. Señora, quere que xoguemos? Non, caballero. Ten as pernas de aguantar. Dareille unha masaxe. Entenderei as mulleres. Farsa da muller que morre. Chámome Crispina. O meu oficio é criada. Ainda que teño unha má moi boa. É unha sabia. O que máis lle gusta é voar. Bueno, e intentar voar, porque o que se di voar, aí ainda non o conseguí. Pero la di que pronto para... Vela Inés. Que foso día, Crispina? Está preparada a banqueta de despede? Si, ama, é hoxe día que vai voar. Sí, Crispina, hoxe conseguirei. Venga, maricos. Aupa, arriba, con forza. Venga, ahora. Venga. Canto sinto, señora. Faltoulle un pouquiño de porta. Ou tal vez velocidade. Canto foi? 4 pés. 4 pés? Unha miseria. Tendo en conta que calquera mozo salta con toda facilidade 15 pés, iso é unha miseria. Xa, pero iso son 15 pés dun salto. E isto, 4 dun voo, son diferentes. Sí e non. Home no aire, home voando, sexa como sexa, iso é o que me importa. Non se preocupe, señora, mañán conseguirá. Ese mañán non o consigo, porque hoxe foi igual que onte. E que outro, e que outro, e que sempre. Mañá será diferente. Estoume facendo demasiado bella. Os meus brazos cansanse moi a presa, e os meus ollos ven con dificultade. Toda a vida, Crispina, intentando voar. Cando só era unha cativa, un día descubrín o que quería. Fun onde meu pai e díxelle: pai, quero voar. El respondeume:
Adiante, filla, paréceme moi ben. Só che darei un consello. Cuídate dos catamentos, son moi perigosos. Aquí está toda unha vida de traballo, Crispina. 4 pés. Algo é algo. Sí, mañá saberemos. Os pasaros voan. As pombas que son parvas fano con toda facilidade. Os pasaros voan. Pero as vacas non voan. Nin os cabalos. Nin os cans. Nin os homes, nin as mulleres. Entón, por que se lle metería na cabeza querer facer o que non se pode? Por que? Imos, ama. Imos. Magua. Nada. Canto. 3 pés e medio. Interese pon, lista, que o que lle faltará para voar. Os pasaros voan. Pero as vacas non voan. E as persoas tampouco. Ainda que chosca de todo, segue tendo un carácter. Imos ver como está hoxe da súa vista. Ven. Bo día, Crispina. Si, ama. Un bo día para voar. Todo preparado para o voo? Si, ama. Sí. Ningún problema. Todo perfectamente, non sabes. Ai, sí. Sí, Crispina. Os conseguirei. Si, ama. Hoxe voará. Seguro, Crispina. Mira. Ven.
Xa se lle notaba esgotada. Sí, vou descansar. Sin nada matadeaso no calendario, comecei a voar. Os días van pasando e a pobre dama xa non ve nada. Está cega, quedouse cega de todo. Ainda que quero quitarle esa idea de voar, é imposible. Meteuselle entre cella e cella. É o que eu digo. Para que queren ir voando para aí? Se non ve, porque como niño de voar será, ve las cousas dentro do ceo, pero estando cega. Foi un bo moi bo, pero isto non progresa. Que o que pasa agora, señora? Primeiro, vou demasiado apresa e non noto o prazer de voar. E segundo, o meu corpo permanece vertical, que vai contra toda a norma de voo. Hei de conseguir que se poña horizontal, ou do contrario, nunca voarei. O impulso ten que ser maior para chegar á horizontalidade, tal e como fan as aves. Crispina, vou descansar. Teño que pensar en todo isto. ¡Cristina! ¡Estoy muy alta! ¡Está por arriba de los árabes!
arriba! ¡Para arriba! ¡Oh! ¡Qué calor! E o sol? Ah, o sol non me dá medo. As miñas astros son como as de Ícaro. ¡Mais arriba! Non, son cega, señor. Quen son de San Pedro? Non, son o anxo da guerra que vixía os estados destes. Non quero molestar. E entón que faz aquí? Pois, quisera falar con San Isopio. Son moi devota del. E quisera deberlle algún quisera deberlle algún favores. Non están permitidas nin as visitas nin os voos en este lugar. Así que xa está vostede dando a volta. Ah, perdón. E como chegarei a miña casa? Non se preocupe, señora. Tire cara abaixo e pronto os pois a volta a súa criada indicando o camiño. Grazas. Adeus. E non esqueza saudar da miña parte a San Isopio. Areiro, boa viaxe, señora. Adeus. Crispina. Crispina, oísme. Crispina. Ai, estou moi cansa. Estou moi cansa. Señora, Xa non podo. a dereita, modinha, planeando a Oísme, dereita. Crispina. Sí, ai, a dereita, a modinha, a modinha. Por que se marchou e me deixou? Ai, Crispina. É que necesitaba estar aquí arriba. Eu soa. Ai, a miña fiel Crispina, perdoa. Nunca volverei a separarme da tua voz. Pero necesitaba estar aí arriba. Porque non sabes o que se sinte, Crispina. Que? O soño de toda persoa. Iso é a liberdade. A liberdade? Sí, auténtica liberdade. Eu son o Trompa, o famoso asasino. Este é o meu puñal, afiado duro, como unha rocha. Con el abro de arriba abaixo a todo o que se me pon diante. Son o máis temido de cantos bandidos existen. O meu nome, o Trompa, só como hilo xa causa pavor. Hoxe cheguei a este camiño e asaltarei a todo o que pase por ele. E se algún me mira mal, deixarei as súas tripas sobre o chan. Agardo escondido. Chámanme Oviles e búscanme por todas partes, homes armados. Por qué? Gústame quitarlle os cartos aforrados a xente. E se protestan, córtolles o pescozo e así calan. Isto non lles gusta as autoridades, por iso me perseguen. Nunca me collerán. O meu brazo é forte e o meu puñal seguro. Vou por este camiño a ver se atopo alguén a que non vai.
quero. O mesmo digo, quen es ti para dicirme quero? Este camiño meu Bótame de... vai cheirar sangue. Son as túas feridas que sentes. Xa! Non saíches correndo e agora xa non escaparás. Estou contento de quedar. Gústame o teu pescozo. Es escorregadito, pero non has de durar moito. Es habilidoso. Pero pouco che valerá. Antes de mandarte a outro barrio, vouche dicir que che deu o pasaporte, para que te sintas orgulloso. Gústame as presentacións. Eu son Manolo Pérez López. Pero todo o mundo me coñece por trompa. O tronco. Sí, quedaches branco, Un pouco. Chámome Paco Álvarez de García. Pero todo o mundo me coñece polo Viris. O Viris? Sí, quedaches branco. Pouco. Que demos fastita ao norte? E ti tan ao sur. Ti tiñas as tuas terras. Igual que ti as túas. Estou unha porcallada. Oe ti, non fales de porcalladas. Que fas aquí? Cheírame que querías usurparme parte dos meus territorios. Eu pagando o mesmo crío que ias facer ti. Subín porque o negocio anda mal pola miña zona. Tamén a miña. Está fatal. A maldita crise. Sí. Por iso defendo o meu camiño. É meu. É o meu dereito de camiño. Menos olles, isto sempre foi zona de ninguén. Oxe, Se queres discutir. por que non? Conseguiches algo? Nada. E xa andei 4 horas. Está mal, o chollo. A maldita crise. Pires, Que? ese fundáramos unha sociedade. Unha sociedade? Para que? Para que vai ser? Para gañar máis. Todo o mundo forma sociedades, cooperativas, holdings, o caso ter máis beneficios. Ou seja, que se o negocio anda baixo por un lado, nos tiramos para outro. Indistintamente. E con beneficios ambentes. A sociedade é só para ti e para mí. Ninguén máis. Por suposto. Sería unha sociedade limitada. Como nos chamaríamos? Os bomba. Puñais asociados. Os boides. O dúo da morte. Os sacamanteigas. Os sacamanteigas. Os sacamanteigas. Sociedade limitada. Os sacamanteigas. SL. De acordo. Ben. Sexta sociedade. E agora que? O chollo. E que facemos? Quedamos aquí agardando, seguimos polo camiño ou facemos algo máis importante, así, para inaugurar? Haberá que facer algo importante para inaugurar. Un banco. Só teñen papéis en valor. É a sociedade dos grandes patronos. Nin os olles, Pires. É unha igrexa. Xusto que estaba a pensar. Pero temos que asegurarnos de que teña cura dentro. Son eles os que teñen os patacos e non os cepillos. Mellor ainda. 5 leguas de aquí está a famosa ermida da Virxe das Xoias. Por que non lle facemos unha visita e lle aliviamos de algún peso? Sí, de feto síntome moi beato. Virxe das Xoias, os Sacamanteigas SL vanche facer un favor.
vanche liberar desa pesada carga. Vilis, o que máis me gusta destas xentes, virxes, santos, beatos, e todos os que teñen altar. E o vos que son? Sorrintes, non din nada, dalles igual todo. Diris, por favor, e quitas o anel, eles están levas. Eles sí, pero os curas e as monxas valen fados e cancha. Ah, ben, está que se preocupen por algo. Más obra, miris. ¡Vaya pedras! Gordas como recordas. ¡Fíxate! E hoy, Como peso. a sociedade limitada. Sacamantellas. Prospera. Esto cheírame a... Tes unha lanterna. Teño. Enfoca aquí. Mira! É falsa. Todas falsas. Pura chatar. Cristais de cores. Bisutería da máis cursi. Pero é verdade. Señor, onde debo ter as verdadeiras? Ou nos di onde as ten. Ou a fendo. Regalaríallas aos pobres. Non creo, os de aquí seguen igual de pobres. Serían peigriños. Non creo. Que pouco crente es, tropa. Mira! O corazón! Hostia! Isto non é unha xoia. Isto é Un xoñón! ouro, brillantes, platino. Que bárbaro! Un tesouro. E non como do Mouro. Da ouro. Máis forte! Copanca, copanca. Por primeira vez na súa vida van coñecer unha historia que non remata ben. O trompa é máis seu. O Belis, os malos, somos os que gañamos. Por unha vez gañan os malos. A sorte que fomos nós. Señores, marchamos para Suiza. Firmamos os papelotes. E a vivir! A Costa Azul, Venecia, Brasil, o Caribe! Ai, o Caribe. Roubamos, estafamos, violamos, asasinamos... E agora, despois de descorazar a unha virxe, imos pegarnos unha vidorra de guai. Esta historia non ten moralexa.
O corazón. Xa. Levaron algo máis? Algunha cicatriz? Como era? ¿Cómo iban vestidos? Ajá, sacamanteigas. Sociedade limitada. Algo máis? Ben, intentaremos solucionalo o antes posible. Una pista. Ay, qué difícil es ser anxo policía. Si vostedes souberan anos e anos celestes tras eses sacamanteigas. Para qué? Para nada. É que eses sacamanteigas conseguiron poder. E que é o poder? Non sei. Pero debe ser como un bulto gris que asusta a tantos pobres mortais como meus eternos superiores. Ai, todos tremen ante o poder. E que pode facer un simple anxo policía cando seus anxos jefes se le din: non molestese, señores, busque por outro lado? Onde está o corazón? Probablemente xa quen insista. Hei de conseguir un para a Virxe das Xoias. Non podo ter unha mancha no expediente. Pronto serán as oposicións para arcanxo. Ai, que infinita soidade se sente aquí nun espazo non sano, Corazóns, corazonciños, corazonzotes, de calqueira animal de aire, terra ou auga. Corazóns, corazonazos, corazonzotes, especialidade humano. Corazóns plebeos, corazóns aristocráticos, de nenos suicida, de intelectuais,
céfalos, de matronas, de cómicos, de saltimbanquis, de predicadores, de estafadores. Oh, yeah. Cheira corno queimado. Se lle estarán tostando a túa señora nai. Guapecho de merda. A miña nai non se lle puideron tostar. Nin teño, nin tive. Sou un anxo. Espírito puro. Carallo, pestichudo choca, colega. Eu tamén son anxo. Espírito impuro. Párate, Belcebú. Que pasa, leitos verdes? Párate. Non teño nin tiven nai como a ti. E o meu pai tamén é o teu, irmán. Ata esa lingua maligna. E non a empregues para demagogia noxentas. Quero un corazón Contraconio, iso é calité. Teño aquí este. É dun corazón. É un corazón de atleta, de corredor de ventas. Un corazón lustrado. Se queres algo máis, aquí teño o de unha masajista pectoral. Poetisa e comedora de narices. Mira como se estira un pouco, vai, non sei que é. Pero é o normal nestes tempos, non? Quero un corazón de virxe. Coiso é calité. Difíciles son xa de atopar os corazóns de virxes. Casualmente teño isto. É dunha virxe que por promesa coseu a portiña contanza do número 5. Un exemplar en extinción, asunto certificado de virxilidade. Eu quero un corazón de virxe, pero de virxe de altar. Estas cheirentas. Pelo. Non. Puxeronse de moda hai uns anos. Chegar ata un é prácticamente imposible. Por exemplo, este que levo aí. Non pode ser. Que é ese? Corazón da virxe das xoias. Sí, é este. Merco 8%, 53 almas e media. Non chovendo, nin que me deas todas esta caterva cardinalicia. É a miña figa particular, voume facer un chaveiro con el. Entón empregaré métodos máis expeditivos. A miña porra coercitiva divina baixará cho fumes. É o meu tridente trinchado. Vache facer cose destes ollos! Vache fan! Como conseguiches? Traballando. Non sempre gañan os bons. Case sempre gañan os malos. Hoxe toca a mí, mañan toca a ti, sempre é así. Eternamente é así. Eternamente. Non digas barbaridades. Queres un pouco de fume do inferno? Denominación de orixe? Escocés. Colleita. Do 32. Divino. Tania Castro. Aí abaixo sí que sabedes vivir. E aí arriba sí que sabedes estar. Isto non ten nada. Como que de madeira. Oye, Que malo es. como que son o diaño. O diaño. Puxo antes que me enganchas túas tentacións. Como vexas. Adeus. A Belcebú.
farsa da lunar e da morte. Ay, moreno, piensa en mi corazón, hace que no te das cuenta, hace que no va contigo. Ay, moreno, no me des más dolor. Ay, moreno, piensa en mi corazón. De ter nacido princesa, non había de esperar por home ninguno. Esperaría que des, diríalle, e ti, o moreno, o leopardo. Ve, como nacín puta, púsose todo do revés. A ver, Cemán. A mí, que nacín con vocación de princesa, puserme no veste do fulana, e púsose todo do revés, como as campás, e tilín, e talán, e boca arriba, e boca abaixo, como a mí, a lunar, o al lunarito, como máis che guste, parruliño. E tilín, e talán, e boca arriba, e boca abaixo. Como que eras guapo. Homes, todos os homes do mundo, para min, todiños. Si fose princesa, só tería un. Ti, o moreno, o leopardo. Adiante, servizo público. Pase sen chamar. Agora os vos, por facerme un favor, íame enviar o meu moreno, o meu leopardo. A sorte marchou polo sumidoiro. Un cura. E cosacho e todo. Será pateto ou vicioso? Ora et labora. Miraremos como labora. Boas noites, fermosura. Tes frío o que non queres que te ves? Frío non vai. E se andas agochado polo que dirán, esta é unha casa de frío. Sitios máis indecentes hai a luz do día. Por aquí pasou dende o rei de ouros ata o cabalo de bastos. A categoría e a calidade da casa están recoñecidas polo oficial tan e cal. Bueno, parruliño, tomamos unha coupiña ou poñémonos directamente ao follete. Chámase vostede a lunar? Dende aquí arriba ata a puntiña do pé. Queres ver lunar para estar seguro? Non, veño buscala. Ten que vir conmigo. Diso nada, monada. Ata as 3 da madrugada non me movo de aquí. Horario comercial. Os clientes non poden chegar e atopar a porta pechada. Pero se casualmente a partir das 3 estou libre. E se queres, marchamos ti e mas eu ata o fin do mundo. Pagando polo adiantado, claro. Non podo esperar tanto tempo. Entón imos dentro e botamos unhos focos rápidos. Ou si queres, fago unhas masaxes dos. Señora! Señorita! Señorita, ningún macho me colgou a mí o xugo. Señorita, eu son a morte e veña a levala conmigo. Vostede a morte? Sí. E eu con estos pelos. Así soca, me deixa coas patas colgando. Xa que se me colou, dígame, que quere de min? Veña a buscala. Ten que vir conmigo. O seu tempo aquí xa rematou. Quen di que rematou o meu tempo? Non faga preguntas indiscretas
e acompáñeme. Diso nada, monada. Nin de broma me vou por aquí. Ten que vir comigo. Quen di? Que ten que ir contigo? Non me faga cometer unha loucura, Unha loucura! É iso que andas a facer, entón que ir? Estou traballando, non me poña máis dificultades e acompáñeme polas boas. Nin polas boas, nin polas malas me vas a mover ti de aquí, huesitos. Vai decir a que te mandou vir, que as cousas claras e por escrito. Un respeitiño. A ver que cachondeos este. Non se pode mangonear así a xente. Mira, enclenque para a sopa, aquí. Aquí hai todo na vida entregada a profesión. Pero de verdade, e non de conto. E agora que as cousas comenzan a ir ben. Unha xa ten a zona e a clientela fisa, chegas ti e ala, acabouse. Pois non, non e non. Non me pega. E non me veñas que amenazas co couso este, que a moitos máis gallitos que ti teño eu metido en cintura. Señora! Señorita! Desculpe, señorita. Pídolle que colabore. Non, Ainda que se cesa por min, non, non mo poña máis difícil. sí, Xa levo moito retraso. Imos. que non. Ben, pois se vostede non quere dar a man a torcer, avísolle que eu non sei manexar isto, Se fago un desaguisado, non me venen con lerios despois. Por favor. Non! E que fago agora? Con que cabeira volto dicindo que non quixo vostede vir? Non valo para nada. Oye, que lle pasa? Apartes! Vostede ten a culpa por non ser como os demás. Estou defendendo os meus dereitos, Pero que dereitos nin que leres? Cando chega a morte, a xente marcha con ela sen máis. Está moi mal acostumada a xente. É que ninguén se lle plantou diante e lle dixo. Non, Non, señorita. Hoxe é o meu primeiro día neste traballo. Non teño experiencia. que facías antes disto? Era para Fasador de Estrelas. Pero unha temporadiña só, porque teño vertixe. Mala cousa é ter vertixe ás alturas. Despois intentei entrar de borrasqueiro, fogoneiro solar, empurrador de nubes. Nada funcionou. Así que me enrolei nisto. E dicían que non me xuxe. Con vostede querría ver eu o primeiro da promoción. Non ten razón. Queres unha coupiña? Non, non bebo. É malo para os usos. Como? Eu, sin embargo... Boas noites, Lunarito. Ocupada? Non me cose. Eso, un amigo. Lonxá. Si me falla, agarro. Que non, home, que non. Que son amizade. Estábamos de lareta a matar o tempo. Ai, son caparol do outro mundo. Don Cosme. Siempre. Vicio. Pois se non viñan por mí, guaita. Este meu fillo ricace. Boas noites, señorita Luna. Encantado de coñecela. Os seus pés. Gracias, Ricardo. Que educado. No colexio de curas, Lunarito. Quero que o fagas un home. Un home será cando faga billi con Cosme. Non fagas burla, morena. Ai, onde o ves? Sabe de memoria os ríos de América, os montes da Oceanía e o equipo de fútbol da selección. Todo iso son parvadas. Non serven para nada. Eu que quero un home de verdade. Sácatelo, Lunarito. Don Cosme, vou llevar toda a miña sabiduría ao seu. E aquí sairá
momento trascendental na tua vida. A tua futura carreira de enseñeiro, comparada con isto, é unha tontería. E se chegas a ministro, Zofia, isto, dame a aperta, fillo, e adiante. Iso é unha feria, cabaleiros, iso. Habrá que dedicarme unha rúa, unha praza, que son as vistosa, agora que está na plenitude, e cando que facer homenaxe, e non cando morra. Este é un país de necrófilos, amigo. Caíse todo despois da morte. Vostede que cree? Só teñen estatuas os mortos, que se foron traballadores da espada ás máis grandes céntricas. Aí está o recente caso de Perico Pérez, que morreu de fame frío baixo a ponte. Agora descóbrese que era un seño. E non foi outra cosa que organizar homenaxes e banquetes para ler as súas xenialidades. Que non foi dereito! Vostede que di? Unha soga sucia, verdade? Amigo, iso é a vida. A morte hai que vencer así, o garrote venteso, mentre funciona a peixareira. E que a cousa marcha. Corre! Malo. Como foi? Ai, mame! Será un bogado. O sangue herdase, a metralleta tamén. Coitado, non? Quedou. Deixa descansar. Ai, Cosvito. Que? Por que non imos celebrar o teu home? A verbena. Quero beber a sangría do teu finico. Garito, parece que me miras dese xeito a brasa. O teu fogo devórame. Imos rápido para ver ese incendio.